só agradecer e dar as gracias á Corporación Municipal da Rúa, do Concello, e tamén as autoridades que fixeron posible este homenaje á Panadería Tabal, que eu represento, e dedicarlle este homenaje aos meus pais que fundaron o forno e aos meus abuelos e que fixeron posible que isto chegara pa diante. Despois tamén agradecer aos meus pais, bueno, xa o dixen, aos meus irmãos, a Nati, a Chata, que está aquí unha filla presente, e a Manola, que está en Madrid. E tamén aos meus sobrinhos, que son netos do Tabal, que sempre traballaron no forno, repartindo pan, apañando leña, como eu cando era máis joven. E despois tamén hai que a miña esposa, que sempre me axudou. Eu sempre me deitaba antes e ela despois, e despois sempre se levantou comigo a traballar, facendo empanadas, dulces, todo o que había que facer, de panadería. E despois tamén a todos os clientes, agradecerlle que viñeron, xente de Fontei, toda, generación en generación, recordo hasta 5 generacións que viñeron ao pan. Veñen hoxe netos deles, bisnetos, e incluso, bueno, casi tataranetos. Veñen nun cochito e pedindo un bullito de pan. E despois tamén quero agradecer a xente que Fontei, que sempre me foi moi fiel e sempre viñeron ao pan generación en generación. Tamén recordar aos clientes que xa non están con nós, que viñan moitos, non podo nombrar a todos porque sería interminable. E despois tamén un saludo para a xente de Almedalejo, como os maus, que teñen que vir de moi lexos para estar aquí con nós. E tamén saludar aos compañeiros de panadeiros aquí do pueblo, que para min sempre foron como compañeiros, non como enemigos. Incluso os teño axudado comprándolle pan cando a mí non me chegaba aos clientes. E nada máis, gracias por todo. E que estamos moi agradecidos por esta conmemoración e que sigamos sempre así moito tempo. Moitas gracias. Podimos recibir a